grandísimo orgullo de que estamos acompañadísimas por Arturo Rúa, maravilloso pianista de Arturo Rúa, para él, y por Paulo da Silva. E que sepades que eles tamén teñen un dúo que se chama Se Cadra, con K, Se Cadra con K. Se cadra pode nervelos. E agora é o momento de que nos busquedes en redes e nos apoyedes, vale? Como nos chamamos? Lembrádevos, xa está. Bueno, ímonos á rexión de Forcarei. Rescatamos unha peza, que era unha peza coral, e nos aproximos ao tradicional, que se titula A Ruada de Chamosa. Esperamos que a disfrutedes. A primeira parte, que é un murmullo, titúlase Compañeira, e despois enlazamos coa Ruada de Chamosa.
cantábamos noutros estilos, así que imos facer dúas pieciñas para rematar. Cantandando. Isto caeme. Tú, Claro, bueno. pois a nerviña. Poñenxo eu, poñen ti cuspe, eso non falla. O cuspe todo pega, todo pega. Bueno, quitar porque caeme, non podo estar así. Moi mal, madriña, No puede. Rompense no outfit. Pero a divinidade toda, así, pode ser. Bueno, pois imos a dar con cantandando, que vos parece, mozos? Pois veña, ten un refrán moi faciliño que di: para cantar con Bambiñe, cantandando,